Imos coa información deportiva. Regresa a velada de boxeo Cidade de Ribeira, que se celebrará no pabillón polideportivo de Palmeira, cun aforo de 250 espectadores. Despois de que no pasado 2020 non se puidera organizar, regresa da man da Escola El Canario a tradicional velada de boxeo Cidade de Ribeira, que se disputará o vindeiro sábado 19 de xuño nun escenario diferente ao habitual, o pabillón polideportivo Alcalde Torres Colomer en Palmeira. Israel Benítez como responsable da citada escola, a loitadora Clara Millares, a concelleira de Deportes Juana Brión e o alcalde Manuel Ruiz presentaron este mediodía o certame, que celebra a súa 9ª edición. Principiará ás 6 da tarde cun programa que inclúe 7 combates, 6 masculinos e un feminino. Ribeira acolle unha vez máis un evento deportivo. Neste caso falamos da 9ª velada da cidade de Ribeira de boxeo, que promove o Clube de Boxeo El Canario. Levarase a cabo o vindeiro día 19 de xuño, será ás 18 horas, no pabillón polideportivo Alcalde Torres Colomer de Palmeira. Na velada participarán 14 deportistas, entre homes e mulleres, e a única representante de Ribeira será Clara Millares. Dar as gracias ao Clube de Boxeo El Canario, a Mesa Israel, por promocionar este deporte e impulsar o boxeo femenino galego, e animarvos a participar e disfrutar deste evento. Aquí estamos otro año más presentando la velada, este año la 9ª, ya que el año pasado no pudimos hacerla por los problemas que tuvimos ahí toda la sociedad, y con la misma ilusión de siempre, pero este año solo traemos a una competidora, que es nuestra compañera Clara, que está como siempre dándolo todo, y esperemos que venga por lo menos cubrir las 250 plazas que tenemos este año, ya que nos reducieron por este problema que tenemos, y nada más. La velada será, como dijo Nucha, el 19 a las 18. Clara Millares será a única participante local. Este é o 5º combate o que se enfronta en riba dun ring e o segundo no municipio ribeirense, aínda que se confesou nervosa, espera boxear con confianza. Bueno, eu son Clara, este ano vou facer o meu 5º combate, segundo en Ribeira, sempre un pouco máis nerviosa, claro, a ser na casa, pero, bueno, xa vamos collendo un pouquiño máis de confianza sobre o ring e, bueno, esperamos que sala todo ben. A ver se podemos seguir pouquiño a pouco este ano mellorando nas competicións e podendo facer máis eventos, xa que o ano pasado foi un ano bastante malo e non se pudo facer nada, nin entrenos, nin nada. A ver se este ano podemos ir un pouquiño máis alá. Manuel Ruiz agradeceu o traballo que ven desenvolvendo a Escola El Canario a prol deste deporte durante moitos anos esquecido nas televisións. Pois eu agradecer unha vez máis o traballo da Escola de Boxeo El Canario. Eu creo que un deporte que dou a España, pois eu creo que grandes triunfos no pasado, a verdad é que creo que hoxe en día empeza de novo pois a notarse o traballo de escolas como la del Canario. Xa o podemos ver pois polos boxeadores clasificados para as Olimpiadas e, polo tanto, creo que en estes momentos é un bo reclamo que se presenten en Palmeira nunhas entradas que, ademais, creo que é un precio moi asequible para todo, de 10 euros a entrada se é anticipada e 12 no propio pabellón, e que un pouco pois se volva a ver o boxeo como é, que é un arte verdadeiramente, non un deporte violento porque se peguen golpes en sí, non? Eu creo que moito fixo a televisión, que durante moitos anos deixou de retransmitir aqueles combates que nos engancharon a xeneracións con José Legrá, con Carrasco. De acordo coa normativa anti-Covid, o número de persoas que poderán presenciar a velada será inferior a convocatorias anteriores, un total de 250. As entradas poderán adquirirse a 10 euros comprando anticipadamente nas instalacións na escola na rúa Carlos Casares ou ben a 12 euros no propio pabillón.